Bos días. Hoxe o noso é logo que foi vai de información. De información e de medios de comunicación que son os que a publican. A nivel nacional, máis ou menos todos temos claro que un dos principais problemas son as fake news, os bulos, esas novas que realmente detrás non hai nada, que se estenden por toda a rede e moita xente pois acaba créndoas e ese é sin dúbida un problema. O feito é que a precarización dos medios, as continuas crisis fixo que normalmente agora sexa moi escaso o medio que ten xornalistas dedicados a buscar novas, a indagar e a contrastar novas, senón que acaban case todos reproducindo o que chega pola porta, e o que chega pola porta non sempre é bo, senón que é moitas veces o que che mandan desde certos espacios. E unhas veces acabase publicando porque interesa e outras veces acabase publicando porque non queda máis remedio. E a nivel local que pasa? Bueno, pois a nivel local non hai moita diferencia, aínda que en outros ámbitos. Aquí hai dous temas que a mí me parecen realmente que deberíamos de reflexionar sobre eles, non? E onte tivemos un bo exemplo deso. A precarización dos medios chegou tamén ao local. Os medios locais non teñen entidade suficiente moitas veces, ou non a queren ter, como para que os xornalistas podan facer como antes, dedicarlle un tempo na mañán a chamar por teléfono e preguntarlle aos amigos que teñen nos distintos concellos, nas distintas aldeas, nos distintos povos, e ver se hai algo novo. Entre outras cousas tamén porque o novo pois acaba saindo nas redes sociais, co cal a veces antes que chamar sae máis a conta entrar no Facebook, entrar no X, entrar donde sexa e mirar que foi o último que se publicou e de aí sacar as novas. Pero dicía que onte pasou algo que nos vai reflexionar sobre eso. Onte un partido, da igual o que sexa, un partido convocou unha rolda de prensa para dicir que esperaba no 2027 gañar e gañar coa maioría máis absoluta, máis grande que se conseguira nunca. A ver, que no 2027 contas con gañar ou vas a facer todo o posible a algo que é sabido. Donde está a nova? Non hai nova aí, xa o sabemos. Claro, teslle que poñer algo máis porque eso de por sí non é nova, entonces dis que vai a ser a máis grande, vale? Pois moi ben, pois vas a intentar gañar coa máis grande. Xa se verá no 2027. Estamos no 2025. A cuestión é que esa nova sae hoxe polo menos en 3 grandes medios na contorna. Eu o vin polo menos, o acabo de ler, en 3 grandes medios. É que eso non é nova. É como cando alguén di que un equipo de fútbol, un equipo de baloncesto volve aos entrenamentos. É que volven cada semana, despois da fin de semana e da competición, volven ao entrenamento. Donde está a nova aí? Eso sucede moito. E outra cousa que sucede é que os medios de comunicación entran ao trapo moitas veces é a seguinte: vaise facer unha obra, entón hai unha nova porque vaise facer esa obra. Unha segunda nova porque licítase esa obra. Terceira nova porque adxudícase esa obra. Cuarta nova porque comenzan as obras desa obra e despois xa a obra está rematada e despois incluso a obra é recepcionada polo Concello. Home, moita nova para o millor unha obra que pode ser moi importante para o Concello, pode ser moi importante para os veciños, pero que o sentido común do que botábamos en falta onte di que non poden haber 5 noticias a partir dunha simple obra. Temos que reflexionar un pouco sobre o que contamos, os medios, os xefes dos medios teñen que reflexionar sobre o que queren contar e teñen que buscar novas, e teñen que contar cousas que ás veces non se contan o suficiente. Non contan todo o que pasa. E, como dicía onte tamén, repito, na comarca hai máis de 20 concellos que xeran novas. Non pode ser que o 80% do periódico, o 80% da programación da radio, o 80% de medios digitais este dedicado a Compostela, a falar da Xunta de Galicia, do Chus, da Universidade e pouco máis. Temos que reflexionar sobre o que contamos, de onde ven o que contamos e o que queremos e podemos contar.